Bueno, seguidores y seguidoras das miñas redes sociales de Facebook, YouTube, Instagram e TikTok. A que non sabedes onde estou? En Pollo. As redes moitos, este carallo, que carallo fará en Pollo? Sorpresa! Pois comunicovos que estou no Furancho a Canteira. E diredes, se non conocémonos, normal que non conozades, e hai pouco que abre, pois comunicovos que no Furancho a Canteira o Esperón número 13. Pollo, horario de apertura jueves, viernes e sábado desde as 19:30 ás 12 da noite. Repito o horario para que non haya confusión. Apertura de jueves, viernes e sábados desde as 19:30 hasta 0 horas, 12 da noite. E os domingos de 12:30 do mediodía hasta as 16 horas. E o máis importante, dispón de parking propio, para que despois non haya desculpas que non se pode aparcar. E outro dato tamén moi importante, neste forancho fan reservas de grupos de personas a partir, os grupos de personas ten que ser a partir de 8 personas. E para poder facer as reservas, podedes contactar polo teléfono o 609 37 87 11. Repito, para facer reservas, grupos de personas a partir de 8 personas. E podedes chamar ao teléfono 609 37 87 11. Que non me credes que estou neste famoso restaurante? Pois mirade, para muestra un botón, mirade. La. Mirade para aquí, Sí, bótalle a canción, bótalle unha canción para... La. Espacioso, acolledor, un momentiño, que vos enseñar algo aquí estupendo. La. Que é acolledor ou non é acolledor? E mirade que mesa redonda. Isto máis que un banquete xa parece unha boda. E mirade, E ora! Sorpresa! Potita! ¡Ale! Ya, esperad un momentiño, que falta algo mellor. La. Un momentiño. Un momento que vou deixar entrar aquí a uns clientes. Un momento, por favor. Vamos lá. Tuve que esperar un momento que tuve que deixar entrar a uns clientes, pois mirade. ¡Tachán! Estou no Furancho, non estou no Furancho. ¡Ole! ¡Ole!
xa sabedes. Fugancho a Canteira, en Osperón, número 13, Pollo. Horario de apertura, jueves, viernes e sábado, desde as 19:30 ás 0 horas, 12 da noite. E os domingos de 12:30 do mediodía hasta as 16 horas. E dispón de aparcamento propio para reservar en grupos a partir de 8 personas. No teléfono 609 37 87 11. ¡Os espero!